O Grupo de Atención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencia, o GIPCE, nace a raíz dunha serie de terremotos ocurridos entre Castela no ano 1996, para dar atención á poboación que se veu afectada por estes tremores de terra, tanto neses concello como nos concellos limítrofes. A partir deste suceso e das sucesivas réplicas, dende o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, apréciase a patente necesidade de atención psicolóxica entre as persoas afectadas. Analizouse o resultado que a intervención psicolóxica profesionalizada tivo sobre o afrontamento da situación por parte da poboación, observando que se mellorou o benestar e se facilitou a recuperación emocional. Por iso, dende o Colexio de Psicoloxía de Galicia, recoñécese que naquel intre non existía un dispositivo estable que axudase a paliar a vulnerabilidade que pudese xurdir na poboación xeral, como consecuencia da exposición e da vivencia de situacións de catástrofe e emerxencias, ben por fenómenos naturais ou ben por accidentes humanos ou tecnolóxicos. Para dar atención ás necesidades de apoio psicolóxica en situacións de catástrofes e de emerxencias, no Colexio, a través dun convenio coa Administración Galega, créase unha rede de profesionais da psicoloxía que se especializa na atención psicolóxica avanzada que pode dar atención á población en calquera localidade de Galicia. Posteriormente, acontecementos como o accidente dun globo aerostático en Santiago no ano 2004, o accidente do tren Albia no 2013 en Angrois, ou a explosión dunha fábrica pirotécnica en Tui no ano 2018, tamén a situación da pandemia do 2020, foron levando a esa rede de profesionais especializados a consolidarse como grupo de intervención psicolóxica en emerxencias, que actúa gracias a un convenio asinado coa Xunta de Galicia desde 1997. Desde hai unha década ou máis dunha década, está incluso incluída nos protocolos de activación do 112 para a intervención en emerxencias. Debido á trascendencia que as intervenciones do GIPCE teñen sobre o benestar da población e o continuo crecemento do grupo, no ano 2020, dende a Comisión Coordinadora, considerase a necesidade de plasmar uns principios e criterios que nos definan como grupo, e que así sirvan para consolidar a nosa identidade grupal, unificar as accións que cada integrante dentro e fora das intervencións temos e guiarnos as persoas que formamos este grupo cara a unha boa cohesión. Propónsenos así ao Grupo de Apoio a Intervintes, o GAI, que reflexionemos sobre os puntos comuns de todas as nosas accións como grupo e como GIPCES, para así poder definir a nosa misión, a nosa visión e os nosos valores. O GIPCE, como grupo de profesionais da psicoloxía, nace coa misión de velar pola saúde mental da poboación galega, brindando un servicio especializado na atención en emerxencias que contribúe a minimizar o impacto das mesmas, restituir os recursos de adaptación das persoas afectadas e previr posibles problemas psicolóxicos posteriores. Dende o GIPCE estamos atentos e atentas á situación de vulnerabilidade psicolóxica e emocional á que se ve exposta a poboación durante unha crise, emerxencia ou catástrofe. Polo que consideramos primordial visibilizar a necesidade de atender á saúde mental e emocional das persoas dunha maneira profesionalizada e inmediata, incluindo de forma integral e normalizada na resposta de emerxencias. Os valores que guían as nosas actuacións dentro e fora das emerxencias son profesionalidade, unidade, ecuanimidade, compromiso e eficiencia. As accións do GIPCE baseanse na imparcialidade, veracidade e autenticidade, actuando sempre dende o respecto e a humildade. O psicólogo ou psicóloga do GIPCE é un profesional da psicoloxía comprometido coa formación continuada que respecta o código deontolóxico primando o non dano, actuando de maneira honesta e que cumpre as normativas que guían o exercicio da súa profesión. Os membros do GIPCE estamos comprometidos coa intervención directa na emerxencia. Primando o benestar das persoas afectadas, brindamos a nosa disponibilidade, xenerosidade e empatía. A fortaleza do GIPCE é a súa identidade grupal, que é superior á suma das súas partes. A
nosa intervención é sostida por unha estructura establecida polo Regulamento de Réximen Interno, traballando de maneira coordinada e cooperativa en rede con outros dispositivos de intervención e adaptándonos ás particularidades de emerxencia. A eficiencia é un valor presente nas nosas intervencións, que se caracteriza polo rigor e seriedade nas nosas accións, a discreción e a eficacia na comunicación e a relación co outro. A motivación e o apoio para a restitución das ferramentas da propia persoa, fomentando a súa capacidade de autoxestión. Estes valores que nos guían na nosa andadura de emerxencias tamén levan a visibilizar a relevancia dun labor profesionalizado para o cuidado da poboación xeral, das persoas que se ven inmersas nunha situación de vulnerabilidade. Como grupo de intervención especializado dende o GIPCE, sabemos que o crecemento da comunidade nútrese do cuidado mutuo, respetuoso e responsable. GIPCE, máis que un grupo.